Moi bo día a todos e a todas, señor Feijóo. Fai 15 días eu preguntáballe polos recortes e privatizacións na sanidade pública e hoxe quero preguntarlle polos recortes e tamén privatizacións que se poden dar das universidades. Pero é que antes de entrar nesta cuestión, creo que é importante que lle diga, e permítame que lle diga, que nos debe unha desculpa a todas as mulleres e moi especialmente ás embarazadas de Verín. Débenos unha desculpa pola súa cobardía política escondéndose detrás dos profesionais, polas súas mentiras e pola súa frivolidade. Díxonos que pechaba a sala de partos por seguridade. Xa estamos vendo cal é a seguridade. O que están facendo é poñer en risco a saúde das mulleres e os dereitos dos nenos e das nenas. E de verdade, señor Feijóo, que non ten nada que decir despois de que houbese que recorrer o xulgado para evitar que unha muller de Verín parise nunha ambulancia de camiño a Ourense. De verdade que non ten nada que decir despois de constatar como a esa muller lle arrincan o bebé dos seus brazos para trasladalo sin ela a Ourense. E non ten nada que decir cando despois trasladan a nai e a tiveron 2 horas sentada nunha cadeira nos corredores do Hospital de Ourense. Pontón, por favor. Señor Feijóo, eu quero decirlle que isto ten un nome e que se chama violencia institucional contra as mulleres. E vostede é o máximo responsable desa situación por as decisións políticas que adoptou. Pedímoslle que rectifique e que apoie a iniciativa do BNG na que reclamamos que se recuperen as urxencias pediátricas e que se recupere o paritorio de Verín. Señor presidente, o gallachame ao presidente da Xunta a cuestión cando se desvía un minuto. Sería unha novidade neste Parlamento. Vaya trato de favor. Por favor, señor presidente, que estamos cansados de ver como non responde ás preguntas, señor presidente. Cobardía tamén do presidente do Parlamento. En todo caso, señor Feijóo, nós tamén queremos falar do que está pasando neste país coas universidades. E queremos saber por que o seu goberno está actuando como testaferro dos intereses de Abanca, promovendo unha universidade privada que non lle vai aportar nada a este país e actúa como testaferro mesmo saltándose a legalidade vixente. Porque, mire, a lei é moi clara. Primeiro, establece que as universidades privadas, igual que as públicas, non só teñen que ter docencia, teñen que ter investigación. E ese proxecto non cumple con ese requisito. A lei tamén proíbe que as universidades privadas dupliquen as titulacións xa existentes e este requisito tampouco cumple a universidade privada de Abanca. E isto non llo estamos dicindo só desde o BNG, tamén llo están dicindo os 3 reitores das universidades públicas deste país. Por que un trato de privilexio á universidade dun banco, señor Feijóo? Porque vemos como mentres vostede lle pon unha alfombra vermella á universidade privada, o que está facendo coas universidades públicas é dificultar o incremento de prazas, limitar a implantación de novas titulacións ou manter un plan de financiamento que supoñía un recorte importante nos fondos que tiñan as universidades. Por iso nos lle pedimos que rectifique e facémoslle 3 propostas. Primeiro, que cumpra a lei e que non siga adiante con este proxecto de universidade privada da banca. Segundo, que incremente os recursos para as universidades públicas, 30 millóns de euros para 2020. E, por último, que empece xa, séntese xa a negociar un novo plan de financiamento, porque non vale prorrogar o que existe, porque está asfixiando as universidades deste país. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, vexo moi desesperado. ¿Sí? Vexo moi desesperado, claro, cando non ten argumentos, ten que saírse vostede por peteneras. Silencio, por favor. Sí. Non sei se está vostede para falar de socios, verdad? Pactando con esa extrema dereita antigalega, racista e machista. Non sei se está vostede, señor Feijóo, para falar de socios. E, desde logo, non manipule, porque estamos fartas da súa manipulación. Eu non insulto a ninguén. Estou denunciando neste Parlamento a situación insostible que tuvo que vivir unha muller e, desde logo, non me vai calar. E claro que son radical. Ahora
hora de defender os dereitos das mulleres. Claro que sí. Radicales a hora de defender que os nenos e nenas deste país nazan onde nazan teñen que ter os mesmos servizos. E radicales a hora de defender que non se pode pechar servizos públicos sanitarios precisamente onde máis se necesitan. Claro que sí, señor Feijóo. Vostede sabrá por que está defendendo outros intereses. E, desde logo, non sei como definir a súa xustificación en relación co apoio que lle está dando a unha universidade dun banco saltándose a legalidade vixente, porque, en fin, que nos diga que a banca non ten interese, que non ten ánimo de lucro e que sona a un chiste de mal gusto, señor Feijóo. Por favor, non nos tome o pelo, non nos tome o pelo. Vostede coñece a Lei de Universidades. A Lei de Universidades Galegas di que ten que haber suficiente dotación para investigación e sabe que o proxecto que o presenta non se sostén con ese profesorado. E a Lei de Universidades tamén di, señor Feijóo, que as novas titulacións que se implanten a través dunha universidade privada non poden significar duplicidade. Todas e cada unha das propostas existen xa no sistema universitario público. O que nos ten que explicar é por que este trato de favor á banca, por que este trato de favor a Escotet. Pero non lle parece que vostede non xa lle fixo bastantes agasallos a ese empresario venezolano? Si lle regalaron as caixas despois de que invertíramos 9.000 millóns de euros, explíquenos, señor Feijóo, que máis agasallos lle ten que facer vostede a ese empresario venezolano e por que está poñendo por diante os intereses dun banco por riba do interese e do cumprimento da lei, porque iso é do que estamos falando. Que incumpre a lei tamén o están dicindo as universidades e non se esconda das súas responsabilidades, porque é vostede quen decide seguir adiante coa tramitación dun proxecto dándolle patente de corso a unha entidade bancaria para poder saltarse a legalidade neste país. Insistimos, señor Feijóo, non siga adiante con ese proxecto. Segundo, apoie realmente a universidade pública, porque vostede sabe que o seu plan de financiamento se impuxo cun 20% de recortes. Non tiñan alternativas universidades. E sabe que no proxecto de orzamentos que acaba de aprobar non di que vayan a negociar un novo plan de financiamento. Din que van prorrogar o que xa existe, é dicir, prorrogar os recortes na universidade pública. Señor Feijóo, deixe de ser un servideiro da banca e convírtase realmente en servir aos intereses deste país.